A falta de polbo nas costas galegas está xerando preocupacións entre o sector pesqueiro, que ven como as capturas se retrasan este ano. A escaseza de especie obriga aos traballadores do mar a buscar alternativas. A chegada do outono xera novas preocupacións na costa galega, especialmente para os pescadores que dependen dunha das principais especies do mar, o polbo. A pesar de que tradicionalmente é unha especie que aparece a finais de setembro ou principios de outubro, este ano a súa presenza parece atrasarse. O polvo ahora mismo está completamente desaparecido, nin de broma se toman os topes, non, para nada. Pero, bueno, todos os anos pasa exactamente igual, chega o mes de finales de julio, principios de agosto, desaparece, como que el mismo se veda, depois chegando a finales de setembro, principios de outubro, como neste caso, empeza a aparecer. Con todo, este ano as capturas están a ser máis escasas. O problema comeza a notarse cando a falta de polbo leva aos pescadores a buscar outras alternativas para manter a súa actividade. Parece que se está retrasando un pouco máis, pero, bueno, cuestión de que veña un mal tempo por aí e volva a aparecer outra vez. Bueno, no polbo dende Cabreu aguantouse bastante ben, en torno a un mes e pico, tomando os topes ben, pero depois xa empezou a escasear dunha forma moi precipitosa, como se suele dicir, non? Como moi rápida. Ante a actual situación da falta do polbo nas zonas, os traballadores tiveron que buscar outras alternativas, como poden ser a pesca de maragotas ou a rabaliza. Evidentemente, a haber falta de capturas no polbo, pois a xente deixou de ir e buscou outras alternativas, como pode ir pescar a rabaliza ou a cambiar para os aparellos e ir ás maragotas. A xente buscou outras alternativas. Mentres tanto, os pescadores galegos seguen adaptándose á situación, pero a escaseza de polbo podería ter repercusións na economía local se non melloran as capturas nas vindeiras semanas.